Volviches a Galicia despois dun tempo fora e tes ganas de emprender? Pois teño boas novas para ti. A Xunta ten un programa de axudas co que podes recibir ata 10.000 euros para poñer en marcha o teu propio negocio. Podes facer a túa solicitude en emigración.xunta.gal antes do 30 de setembro de 2024. E se queres saber máis, visita a túa oficina de retorno ou a nova oficina móvil que percorre toda Galicia. Ola, que tal? Benvidas e benvidos unha tarde máis a esta aula de Lingua e Cultura Galegas. Hoxe xa nos atopamos na sesión 20, polo que nos queda xa moi pouquiño para chegar ao final deste curso. Hoxe, como sempre, aínda nos esperan 2 horas por diante nas que falaremos de moitas cuestións relacionadas, como sempre, coa lingua e coa cultura galegas e, igual que xa ven sendo habitual, preguntovos como vos vai. Animádevos, polo tanto, a contarme a través do chat que tal vos foi esta semana, se puidestedes atopar eses espazos dos que falamos sempre para poder falar en galego, poñer en práctica os coñecementos dos que falamos aquí cada semana, se puidestedes descargar os materiais que tedes disponibles na web de Galicia Aberta e, se non o fixéstedes, lembrovos que xa tedes disponibles dende hai uns días os materiais desta sesión. En concreto, trátase da sesión 20 e os materiais son da lección 19. Lembradevos que imos unha por detrás nas leccións debido a que na sesión inicial non houbo lección como tal. Ben, hoxe, como vos prometín o día pasado, imos falar de tradicións e de celebracións e de todo o que iso leva e todo o que iso supón dentro da sociedade e da cultura galega como tal. E por iso vos deixamos aquí unha diapositiva que di algo así como a vida cotiá é a que nos dá a medida da organización do tempo. A que nos referimos exactamente con isto? A que normalmente, igual que acontece noutras moitísimas ou en case todas as sociedades do mundo que coñecemos, normalmente os costumes do día a día, os costumes diarios, son os que marcan eses cambios de tempo ou esas transicións temporais que nos van levando pois dunhas estacións ás outras, dunhas épocas ás outras e demais. No caso concreto de Galicia, ademais, temos unhas tradicións como históricamente moi marcadas e temos unhas festas de cambios de ciclo moi arraigadas e hoxe precisamente falaremos sobre eses costumes, sobre esas celebracións e, polo tanto, sobre esa cultura que se desenvolve arredor destas cuestións das que vos estou falando. E aquí tedes unha diapositiva que nos vai ir acompañando ao longo de toda esta presentación, sobre todo para nos axudar a situarnos do que estamos a falar na clase de hoxe. Fixadevos que temos aquí un círculo, unha roda, se queredes, onde no centro están escritas as 4 estacións. Comezando pola miña esquerda, temos o inverno, despois a primavera, e na parte inferior, no medio inferior, temos a esquerda o outono e a dereita o verán. Dentro dese círculo, onde se recollen as estacións, vedes que está cortado transversalmente nos dous sentidos, por unha liña de puntos de rayas discontinuas, mellor dito, e que nos sinala onde se producen precisamente eses cambios de estación, onde se produce, polo tanto, o equinoccio de primavera, o solsticio de verán, o solsticio de inverno e o equinoccio de outono. E aquí temos marcado para o de primavera o 21 de marzo, como seguro que xa coñecedes, para o solsticio de verán tedes o 21 de xuño, para o equinoccio de outono tedes o 21 de setembro e para o solsticio de inverno temos o 21 de decembro. Son esas as 4 datas nas que se producen os cambios de estacións. E fixadevos que hoxe, precisamente, falaremos sobre as tradicións e as celebracións que se producen sempre ligadas a estes cambios, tanto a estes equinoccios como a estes solsticios, que ademais levan consigo, como vos dicía, un cambio de estación. Sabedes
ademais, que os cambios de estacións non só significan pois que cambie, non sei, o tempo, por exemplo, ou que teñamos que cambiar a roupa coa que nos vestimos, non? Senón que ten unha trascendencia moito máis alá que nos leva dende a longitude ou a duración, mellor dito, perdón, dos días, a duración das horas de sol, por exemplo, lévanos dende iso ata os cultivos, non? Os cultivos que se poden dar nunhas estacións difiren en moitas veces en enorme grau dos que se dan noutras estacións e tamén interfire directamente no consumo. Se seguimos fixándonos nesta roda da que vos estou falando, o borde, ese borde dobre que tedes redondeando esas 4 estacións das que vos falaba, vedes que temos os meses. Os meses se comezamos na metade superior, comezando de novo pola man esquerda, temos os meses do ano, xaneiro, febreiro, marzo, despois temos os 3 seguintes, abril, maio, xuño, aproveitade para repasar os nomes dos meses do ano en galego, e na metade inferior seguimos, polo tanto, a orde normal cronolóxica dos meses do ano, collemos, polo tanto, ese primeiro cuarto da man dereita, xullo, agosto, setembro, e ese último cuarto estaría reservado para o último trimestre do ano, para outubro, novembro e decembro. Fixadevos que todos, algúns deses cortes, deses cuartos, deses anacos nos que está dividido o círculo, teñen, a súa vez, fora desta división en meses do ano, teñen a súa vez outra anotación máis. Por exemplo, a primeira anotación que temos aí, que coincide máis cos 2 meses que están no comezo nese entre o primeiro e o segundo cuarto, pero que coinciden no medio mesmo da diapositiva, aí marcaríase a Coresma, despois virían os maios, seguindo a dirección cara dereita, a dirección das agullas do reloxo. Despois o que teríamos sería un vacío bastante grande entre os meses de xuño e setembro, para despois dar paso aos magostos, ao Nadal e, por último, ao Entroido. Fixademos que dende que estamos aquí neste curso, que comezamos arredor de mediados de febreiro, se non me equivoco, vivimos xa algúns destes cambios, non? E algúns destes costumes dos que vos estaba a falar. Por exemplo, xa pasamos a etapa de Entroido, pasamos, polo tanto, por esa parte da Coresma e, xusto na sesión anterior, o martes pasado, alguén, cara ao final da sesión, preguntaba sobre os maios, precisamente porque era unha das festas ou unha das celebracións que estaba ao lado, non, da data na que nos atopábamos. Hoxe, 28 de maio, podemos dicir que aínda estamos nesa non sei se área de influencia das celebracións dos maios, polo tanto, é tamén unha boa ocasión tamén para falar sobre estes costumes e para falar tamén, sobre o que supoñen. O que temos a continuación é un percorrido precisamente por todas estas tradicións das que vos estaba a falar, das que vos estaba a introducir precisamente nesta roda das estacións e dos solsticios, equinoccios e demais, e como se lembrades a diapositiva, repito que a vou pasar por ela máis veces, sabedes que alá nun dos cuartos tiñamos a celebración do Nadal. Lembrademos que o Nadal, igual que seguro que xa sabedes, sempre se produce, no noso caso, pola parte do hemisferio na que estamos, prodúcese no inverno. Polo tanto, eses costumes ou esas tradicións van ter moito que ver coa época de frío na que nos atopamos. No caso do Nadal, como a tradición seguramente mundialmente coñecida, xa tamén a recoñecedes vos nas vosas propias culturas e tradicións, traemos vos hoxe aquí un costume que ao mellor non coñecedes tanto, que é moi galego ou moi exclusivamente galego, que sería o apalpador. O apalpador é unha destas figuras que sae nestas celebracións do Nadal, precisamente nestas celebracións tamén de cambio de estación. Lembradevos que sempre estaban ligadas estas celebracións a un cambio de estación, a un cambio de modo de vivir en liñas xerais, e, polo tanto, tamén saen figuras, personaxes e recursos da cultura que se ven reflexados ou que saen nesa época do ano, como é o caso do apalpador.
Quen é o apalpador? Pois xusto é como se titula esta diapositiva a que lle acabo de dar paso. O apalpador é unha figura mítica da tradición galega. A figura do apalpador remóntase a uns inicios pagáns, digamos que a súa aparición dentro do sentido común e da cultura popular galega non obedece a unha tradición relixiosa, como si que poden ser outros costumes do Nadal. En cambio, a figura do apalpador é unha figura puramente de orixe pagán. É unha figura que se remonta hai moitos anos e moitos centos de anos. Non é unha figura nova, non poderíamos dicir tampouco que é unha figura importada de outras culturas, senón que é unha de tantas figuras que aparece na nosa cultura, igual que hai outras moitas noutras culturas dentro da península e dentro do mundo en xeral. Esta figura, sobre todo o apalpador, atópase ou recóllese, sobre todo, nas seguintes áreas xeográficas que tedes aquí, esencialmente no Courel, no Cebreiro e nos Ancares. A figura do apalpador, preguntaredes vos ao mellor ou non, é coñecida fora desas áreas? Hoxe en día xa sí, pero precisamente debido ao labor divulgativo, esencialmente, que se fai, pois, imaginadevos, nas escolas, nos institutos, non sei, dende as propias ferramentas de dinamización e de difusión da cultura galega que se levan a cabo nos últimos anos. Pero hai tempo, hai 50 ou hai 60 anos, a figura do apalpador non se recoñecía ou non era coñecida, mellor dito, fora do Courel, do Cebreiro ou dos Ancares, porque é unha figura típica destas áreas xeográficas. Quen era, polo tanto, o apalpador ou en que se basea para existir? O apalpador era, polo tanto, un carboeiro que baixaba da montaña o 24 ou o 31 de decembro. Fixadevos que por que se daría esta figura nestas áreas xeográficas? Pois principalmente porque era un carboeiro, eso por unha parte, e segundo, o segundo dos motivos, o seguinte motivo, sería porque precisamente tanto Courel como Cebreiro como os Ancares teñen unhas áreas montañosas pois moi propicias, non, para coller historias como esta. Que facía o apalpador? Cal era a súa función? Pois o que facía este carboeiro que baixaba das montañas, non se sabía moi ben cando, se o 24 ou o 31 de decembro, normalmente cara a metade da tarde, cara as horas da noite, cando xa baixaba o sol. O que facía este home era examinar se os nenos e as nenas desas áreas xeográficas pois comeran abondo, estaban ben alimentados durante todo o ano. Fixadevos que esta figura non obedece a tanto a vos comportamentos como si que poden obedecer outras figuras que aparecen no Nadal, non? Se te portaches ben, pois vas ser recompensada ou recompensado con algo. Non, neste caso non obedecía a ese motivo primeiro, senón que a súa motivación principal era comprobar se se alimentaran ben durante todo o ano. E que che daba o apalpador se estabas efectivamente se cumpriras con estes requisitos, pois deixáballes unha presa de castañas, unha bolsiña de castañas, non? Porque, ademais, a figura do apalpador nace ou aparece nesta época do ano? Pois porque, ademais, é unha época de frío, non? É unha época na que tamén moitas veces os alimentos escaseaban máis, e pois tamén era unha forma de agasallar ou de levar un agasallo en forma de alimento tamén a esas familias deses lugares dos que estamos a falar. Seguro que vos, nas vosas tradicións, coñecedes a moitas figuras semellantes a do apalpador e podedes aproveitar para escribilo a través do chat e así despois poñémolo en coñecemento de todos os que estamos aquí.
Volvemos á diapositiva da que vos falaba ao comezo, para que vos fagades aí de novo unha idea principal, xeral, e poidamos seguir avanzando precisamente nestas tradicións. Fixadevos que a historia do apalpador atopábase no mes de decembro, entre o 24 e o 31, polo tanto, atopábase aí nese outono, collía, polo tanto, con pinzas, pero ese final da etapa dos magostos, e entraba xa no que sería o solsticio de inverno. Polo tanto, se estamos seguindo esta orde dende o primeiro cuarto da dereita do círculo inferior, e agora seguiremos cara arriba, o seguinte que ven despois do Nadal sería o entroido, verdade? Pois, efectivamente, aquí o que temos sería o entroido, desculpade, e precisamente sobre o entroido foi unha das épocas que vivimos neste curso, pero que non falamos abondo del porque nos cadraron outras sesións, non, no medio. Así que falamos de algunhas cuestións relacionadas nalgúna das sesións que xa tivemos, pero para que teñades unha visión xeral dentro destas, máis específica tamén, dentro destas tradicións e festas relacionadas cos cambios de estacións, hoxe diremos vos que o entroido é unha festa anterior á Coresma, é dicir, a Coresma sitúase en febreiro-marzo e o entroido sería anterior. O carácter do entroido, isto xa o vimos nunha das sesións anteriores, pero só para refrescalo, sería un carácter sempre satírico e crítico, sempre no entroido se facían sátiras, se facía risa e facíase, polo tanto, ao mesmo tempo, crítica de cuestións xerais da poboación galega da época. Tamén era unha oportunidade de, e segue a ser, unha oportunidade de protestar ou de poñer en coñecemento das persoas ás que corresponda pois as injustizas ou os desacordos ou os problemas que existen dentro dunha sociedade, e a través da sátira e a crítica tamén se facían estas protestas, non? E seguindo co espírito do entroido, diremos que o entroido supón a ruptura das normas de conduta que impón a vida ordinaria. Antes de pasar de diapositiva, e que ademais que me acabo de acordar así, isto estaba un pouco fora de guión, pero vaya, sempre as celebracións do entroido en todas as sociedades, en todas as culturas, supoñen precisamente unha ruptura das normas de conduta e, polo tanto, case sempre teñen un carácter satírico e un carácter crítico. Normalmente, ademais, todas as celebracións do entroido difiren bastante entre elas dentro dentro da mesma comunidade autónoma. Veredes que van diferir, dentro dos propios países difiren moitísimo e no mundo en xeral observar as culturas do entroido é algo maravilloso que vos convido a que consultedes. E o que estaba fora de guión, que me acabo de lembrar así, pois non sei moi ben por qué, é unha crítica sociolóxica, antropolóxica, que a min me parece que está moi ben feita e que ademais é moi aplicable a todas as celebracións dos entroidos de todos os lugares do mundo que eu coñezo, que non son moitas, pero son algunhas, ese espírito crítico. Esta crítica é feita por un autor ruso, que despois podémoslo deixar aí polo chat, un autor lingüista, de feito, ruso, da escola rusa, de hai moito tempo, é dicir, non é nada actual, que se chama Mikhail Bakhtin, despois podo escribilo por aí, e fala dun concepto que é a carnavalización. Se buscades en calquera plataforma sobre carnavalización bakhtiniana, podedes ler cousas interesantísimas precisamente sobre este arraigo da festa do entroido e que supón para as sociedades en particular e para o sistema mundo en xeral que se celebren este tipo de celebracións. Estas cuestións aparte, diremos que dentro de Galicia podemos sinalar unhas datas importantes para as celebracións dos entroidos.
O primeiro que debedes ter en conta, ademais se estades pensando en facer turismo por Galicia, nas épocas do Entroido, tedes que quedarvos con estas datas que vos vou dicir agora mesmo. O primeiro sería o Domingo Fareleiro, que sempre é 15 días antes do Domingo de Entroido, e faise unha celebración nas rúas con sacos de fariña, con borralla ou con outras, esencialmente con estas dúas. Fixadevos que o Domingo Fareleiro non se celebra en todos os lugares, pero despois falaremos tamén dos sitios onde podedes desfrutalo. Ou mellor dito, dareivos algúns recursos para que poidades consultar estas celebracións dos Entroidos. Outra das datas importantes que tedes que ter en conta serían os xoves de compadres e comadres, estas sí que son máis comuns dentro de toda a contorna galega, e o que se fai nestas datas é un boneco de palla que hai que rescatar, pois que está pendurado de algún lugar ou que está agochado nalgún sitio ou que está en perigo polo que sexa e hai no que rescatar. Outra das datas importantes sería o Domingo de Oleiro, no que o que se fai é xógase cunha ola chea de viño, unha pota chea de viño, auga ou fariña, que non pode caer, pois hai que transportala, imaginadevos entre, non sei, entre todo o mundo pasando coas mans ou colléndoa con paus ou co que sexa. O importante é que non pode caer. Outra das datas importantes dentro das celebracións dos Entroidos sería o Domingo Corredoiro, que cando se achega a festa grande e comezan as primeiras bromas, pois segundo o lugar onde se celebre, pois pódense facer unhas bromas ou outras. Pero, para non seguir eu enredando con estas datas importantes, nin cos múltiples entroidos que podedes atopar dentro de Galicia, despois podemos consultar esta páxina que vos deixamos por aquí, que tamén está nos materiais descargables, que aquí chamase Os Entroidos, pero é unha páxina do Consello da Cultura Galega en colaboración coa Xunta de Galicia, onde podedes ver toda a información relacionada coas celebracións dos Entroidos ao longo de toda a xeografía galega. Ben, por se alguén aínda non estaba metida ou metido no mood de Entroido no que estamos entrando hoxe, direivos que hai unhas figuras míticas, igual que no Nadal existía o apalpador, aínda que esta era unha figura non que non é visible no día de hoxe. Tamén hai figuras míticas ou personaxes míticas dentro dos Entroidos de Galicia e unhas delas serían os peliqueiros e cigarróns, Tedes aquí unha imaxe na diapositiva tomada do arquivo de Xon Ramón Marín Martínez, tedes moitas centos, milleiros delas na web, tamén no Fondo da Cultura Galega, podedes consultalas a toda cor ou directamente, se entrades nas imaxes de Google, pois podedes ver as máis actualizadas do último Entroido, como por exemplo pode ser o deste ano. Ben, onde podemos atopar peliqueiros e cigarróns? En Laza, por exemplo, e aquí dicimosvos de onde provén este peliqueiro, non? Pois provén, a súa etimoloxía ven da palabra pelica. Que sería a palabra pelica falando na historia da lingua? Pois sería o pelello do animal. Hoxe en día, recóllese a utilización da palabra pelica? Pois aínda se recolle nalgúns lugares, pero digamos que non é unha das palabras máis utilizadas do ano 2024, para que vos fagades unha idea. Con todo, de aquí ven a súa etimoloxía e por iso se obtén esa nomenclatura. Ben, por que están compostos estes peliqueiros? Pois por unha máscara e unha vestimenta. As máscaras, xa vedes aquí, tedes na imaxe, seguro que ademais
moitas das persoas que estades aquí vístedes ou disfrutastedes dos entroidos ou vístedes nalgúnha... Podes tamén contarme, vístedes nalgúnha exposición nos vosos centros galegos ou en Galicia ou que sexa, pero vaya, que saibades que esencialmente son estas dúas partes, máscara e vestimenta. Aínda que tamén non nos podemos esquecer das cochas e o látego. Non vos entrei na páxina anterior, pero aí sí que tiñamos na páxina web, que vos dicía que estaba no material descargable. Aí sí que tedes, ademais, un desplegable, en concreto, onde podedes ver cada unha das partes dos traxes tradicionais dos entroidos en Galicia. Que fan estas figuras? Pois, esencialmente, percorren as vilas en grupos e a veciñanza nalgúns lugares pode increpalos, pero non pode tocarlles. É moi importante que non se lles toque. Estas tradicións, como digo, sempre teñen unha orixe pagana e, ademais, a súa historia remóntase a hai moitos anos. Digamos que non é non son tradicións de novo cuño, non? Todas son moi antigas e todas están, afortunadamente, ou case todas, moi ben conservadas, chegaron ata o día de hoxe e, polo tanto, tamén temos un labor importantísimo no que é a difusión e o respecto das tradicións. Podemos falar tamén sobre isto na segunda parte, porque tamén nos últimos tempos ás veces pois dase algún tipo de non sei, altercados no que nas celebracións de entroido se refire, sobre todo pola globalización dos entroidos e pola chegada de xente pois de múltiples lugares que ao mellor pois por descoñecemento ou por, non sei, calquera outro motivo, interfiren de xeito negativo na celebración dos entroidos. Ben, por outro lado temos as pantallas, que vedes que ás veces podemos dicir que todos son o mesmo, pero vedes que difiren bastante dos que serían as figuras anteriores. Neste caso, as pantallas están enmarcadas esencialmente en xinzo, e ademais, dicimosvos aquí que a pantalla realízase en cartón, tradicionalmente, con cornos. Sobre isto tamén tedes moitísima información nesa páxina do Entroido Galego que vos deixamos pendurado nos materiais descargables. Podedes, ademais, botar por aí un bo anaco buscando información sobre isto. O que levan as pantallas, neste caso, sería un calzón longo e unha capa, como vedes aí na imaxe. Repito que esta non está a cor, pero podedes buscar outras, tanto nos recursos que vos deixamos nos materiais como en internet en xeral. E, ademais, levan esos elementos que vedes que levan aí nas mans, serían vexigas de vaca hinchadas. Sobre o tratamento destas vexigas tamén hai algún documental ben interesante sobre como se fan, como se conservan ou como adquiren, non, a forma, a cor e a durabilidade que teñen posteriormente, non? A parte destes elementos dos que vos estou falando, as pantallas levan un cinto con campás e axóuxeres. Os axóuxeres son esas, aquí non os podedes distinguir. Os axóuxeres son esas figuras, eses elementos, mellor dito, que son en forma de bola metálica que ten unha abertura na metade e que dentro ten unha ou dúas bolas tamén de metálicas que ao moverse fan ruído. Podedes, ademais, se a miña descripción non foi todo o descriptiva que debera ser, podedes buscar no Portal das Palabras ou no Dicionario da Real Academia Galega, e aí, ademais, seguro que tedes, ademais de exemplos mellores que o meu, imaxes, que iso vai ser xa a información definitiva. Ademais desto que vos estou contando, que lles pasa as pantallas? Pois que van en grupo meténdose coa xente que non está disfrazada. Se os pillan, pagan unha rolda no bar. Isto históricamente.
sigo un pouco rápido porque senón non me vai dar tempo a chegar ao final. Temos por outra banda os boteiros, que tedes aquí tamén a súa imaxe. Repito que tedes máis información sobre eles no material descargable. E de onde son xeográficamente estas figuras? Pois esencialmente de Manzaneda, de Viana do Bolo e de Vilariño de Conso. Estas figuras son as que encabezan os folións e están acompañados de todo o pobo, de toda a aldea, que leva uns grandes bombos. Digamos que estes foliós ou folións, desculpade que eu dixeno na miña variante dialectal, que é a do bloque occidental, e neste caso aquí o plural faríase sen N. Estes foliós, efectivamente, o que esencialmente recollen serían este acompañamento do pobo, da aldea, dese lugar, que leva uns bombos moi grandes, uns instrumentos musicais chamados bombos, que se non sabedes cales son, podedes buscar nos recursos lexicográficos que tedes a o voso dispor, e van pois tocando melodías percutivas non, ritmos, ritmos mentres acompañan a estas figuras que tedes aquí. A máscara dos boteiros, como é de madeira e ten chocas penduradas. Claro, aquí tampouco podedes aprecialo, pero refírese precisamente a toda esa parte que vai cara arriba, non? Vedes que en riba da cabeza deste boteiro hai como pois cousas colgantes, penduradas e demais. Remito-vos a que vaiades a facer unha búsqueda neses recursos que vos deixamos, para que veixades non só as imaxes a toda a cor, senón tamén todos os detalles que quedan sen ver nestes debuxos, non? Que fan os boteiros? Xa sabedes que todas as figuras que estamos vendo ata agora tiñan como unha función, non? Os boteiros neste caso se te sinalan, se és unha das persoas que sinalan con esa vara que levan aí, pois tes que obedecer unha orde que che dan. Pode ser parar de correr, pode ser brincar, pode ser, non sei, o que se lle ocorra ao boteiro nese momento. E seguindo con estas tradicións de Entroido, temos outra máis pequeniña ou menos multitudinaria, se queredes, que serían os xenerais do Ulla, e esta tradición recollese sobre todo na contorna da Estrada, Teo e Vedra. Os xenerais do Ulla son esta figura que tedes aí á dereita, e esencialmente son persoas sinaladas dunha destas vilas ou povos que van a cabalo, van vestidas cun traxe tamén tradicional e típico dos xenerais do Ulla e van a cabalo. Normalmente encabeza o abandeirado a cabalo, é dicir, unha das figuras máis importantes destes xenerais, e está seguido este xeneral máis importante, se queredes, está seguido dos sentinela e os correos, que son outras das figuras dos entroidos característicos desta zona. Ben, a comparsa que levan detrás serían as xentes dos povos que van pois disfrazadas ou con detalles, non, de Entroido. Estas persoas das vilas, dos povos e demais sería o que se lle chama a comparsa. E que fan? Pois van detrás deste xeneral, deste xeneral e deste sentinela e correos que van a cabalo e percorren as rúas e as aldeas ata chegar, nalgúns lugares, ao final da tarde a un sitio. Bueno, vou pasar a diapositiva, a seguinte información, ata chegar a un sitio de encontro, imaginade unha carballeira, un lugar onde, non sei, o torreiro dunha igrexa, un lugar onde haxa espazo, e aí cantan coplas satíricas. Como vos dicía ao comezo, nesta finalidade primeira do Entroido, sempre é pois facer un pouco de sátira, non, un pouco de protesta tamén. Estes xenerais do Ulla o que fan é cantar todo o pobo coplas satíricas esencialmente. A parte diso, tamén fan regueifas, un xeneral contra o outro, un enfrente do outro, tamén van facendo regueifas. Digo vos aquí tamén que o centro do espectáculo é o atranque,
que sería o enfrontamento verbal entre correos e xenerais. Neste é precisamente o que vos estaba dicindo agora. Neste atranque, o que fan é situarse un xeneral diante do outro e, pois, non sei, ia dicir insultanse, porque tamén se insultan, pero digamos que o que fan é enfrontarse pois porque teñen ou porque defenden nese momento dúas opinións diversas ou enfrontadas. Ben, e temos xa para ir rematando o que serían os volantes de chantada, que tedes aquí unha imaxe, esta sí a toda cor, e estas, neste caso, o que fan é percorrer a aldea detrás dos peliqueiros ou dos maragatos, tedes aquí, lembrádevos dos peliqueiros os que falamos antes, estes volantes en chantada irían detrás, igual que esas comparsas das que falaba agora no caso dos xenerais. E, ademais, sempre son dous, como vedes aquí na imaxe, desculpade non, tiña que pasar. Pasamos a un dos entroidos máis pequeniños, que sería o das madamas e galáns. Unha das madamas é a figura feminina e os galáns son as figuras masculinas. A madama esta que tedes aí, este entroido dase esencialmente na zona de Vilaboa, en concreto en Santo Adrián e Santa Cristina de Cobres. Normalmente hai unha figura que se chama o mordomo, que é o que encabeza a comitiva, xa vedes que sempre hai unha figura principal nalgúns dos costumes dos que vos estou a falar hoxe, e todos levan tocados con sombreiros de palla e flores, plumas e colgantes. Digamos que aquí tamén hai un labor de artesanía pois bastante importante. Debemos dicir que o entroido das madamas e galáns non é o mellor, é que non lembro agora os datos históricos de recollida de cada un deles, aínda que é un entroido pois antigo, non é dos máis antigos, polo tanto tamén a figura difire e parecese máis o mellor o que sería o século XX, non? Ou non sei, sí, comezos do século XX. Neste caso tamén están conformados estes entroidos por unha comparsa que serían as xentes das vilas, destes povos, que percorren as aldeas, neste caso, danzando de casa en casa. Como rematan as damas e os galáns? As madamas e os galáns, pois cun sermón que lee o predicador e ademais teñen uns bailes típicos que fan sempre, pois iso, como pasaba cos xenerais, pois na carballeira ou nun lugar de encontro onde remata esa travesía por todas as vilas e povos. Pero tamén hai celebracións do entroido nas cidades, como seguro que xa sabedes, e aquí debemos dicir que se recuperou o entroido das cidades arredor dos anos 70, despois de estar prohibido. Lembrade que o século XX foi bastante convulso no mundo en xeral, en España en particular, en Galicia, polo tanto, tamén, sobre todo toda a ditadura franquista que viu despois, pois tamén foi bastante prexudicial para o que a costumes non religiosas se refería. Polo tanto, os entroidos das cidades debemos falar deles a partir dos anos 70 aproximadamente. En este caso destacamos o caso de Pontevedra, onde a celebración do Loro Rabachol deille para atrás en lugar de cara adiante. É unha das figuras principais do entroido. O Loro Rabachol era un loro que sí que existiu, en realidade era a mascota de Perfecto Feijóo, un boticario máis famoso de Pontevedra, que ademais tamén era gaiteiro. Fixadevos que a sesión tamén vai falar un pouco de música. Volvemos á diapositiva para situarnos nestes cambios de estación e pasamos, polo tanto, aos maios, que era precisamente co que pechábamos a sesión o día anterior. Que son os maios? Aquí tedes unha imaxe do que supoñen as celebracións dos maios, pero esencialmente, cando falamos das celebracións dos maios, o que estamos celebrando é a chegada da primavera, a chegada do bo tempo. Os días alónganse, fai máis calor, técnicamente, non sei, fai sol, non chove tanto, polo tanto, celebramos a chegada da primavera.
Os maios celebran esencialmente o 1 de maio, xa sabedes que non coincide exactamente coa chegada da primavera, pero, vaya, aí máis ou menos atopa, e estas celebracións tiñan esencialmente connotacións rituais de cara ás divinidades e ás árbores. Neste caso, remóntase a tradición a antigas civilizacións prerromanas, fixadevos que é unha celebración moi antiga, e o que se fai para celebrar os maios é pois elaborar estas construcións, tanto esta anterior, estas decoracións, mellor, tanto esta decoración anterior como estas construcións que tedes aquí, que representan pontes, cruceiros, non sei, figuras humanas, decóranse tamén pois espazos das vilas e cidades, e o que ten que facer a xente é moverse arredor, en roda, en círculo, arredor destas figuras ou deses cruceiros ou de calquera outra destas decoracións das que vos estou falando, e o que fan é cantar coplas acompañados de 2 paus ou de 2 claves, que son estas dúas eses instrumentos musicais percutidos dos que falaremos tamén posteriormente. Un dos elementos esenciais dentro da celebración dos maios é a xesta. A xesta é esta planta, esas flores, mellor dito, que tedes aí, e ademais ten unha connotación que di que é un elemento de protección. Por iso as persoas, cando chega o maio, poñen xesta nas portas das casas ou nos coches tamén, ou non sei, en cousas nas que queiras que estar protexida para que non che entre o maio. Digamos que o maio se che entra é algo malo, non? Que non che entre, que todo siga ben, que teñas fortuna, sorte, que estés protexida. A tradición dos maios, igual que preguntaba alguén na sesión anterior, está asociada ademais á elaboración e a cantar coplas. Coplas, repito, que son tamén moitas veces satíricas, que son críticas. E por iso vos dicimos que aquí que nalgúnas ocasións, en moitas destas coplas, actuou a censura. A censura, repito, e remítome a eses complicados, a eses terribles anos de ditadura nos que pois non se podían escribir todas as cousas nin cantar todas as cousas que a alguén lle apetecera. Por iso a censura tivo modificado moitos textos que estaban pensados para cantar nos maios. Aquí tedes unhas coplas do maio de 1953 que, vaya, se queredes despois, pois pasamos por ela e podemos botarlle un ollo. E volvemos de novo a diapositiva para coller de novo perspectiva e pasamos falar do San Xoán, que é a seguinte celebración na que imos entrar en nada de tempo, porque estamos a 28 de maio, San Xoán celébrase da noite do 23 ao 24 de xuño e sería esta a última celebración, non, deste tempo caloroso e destes días tan longos e soleados que xa estamos tendo por aquí en Galicia. Fixadevos que en Galicia a tradición do San Xoán é unha das máis fortes e mistúranse pois varias crenzas ou varios ritos antigos pois con outros que non son tan antigos, pero que van formando pois unha tradición que aínda seguimos a conservar hoxe en día. Neste caso, o elemento esencial do San Xoán serían os lumes, non as fogueiras, que son un elemento purificador onde se queiman literalmente todas eses cousas non tan boas dese ano ou de toda esa época de frío e angosta que acaba de pasar e comezase a época do verán, pois con un aire renovado. Repito que o fogo aquí o que ten é un significado purificador, non? Perdón, a parte do lume, outro dos elementos centrais, a parte das sardiñas asadas, sería a auga, que agora falaremos tamén dela. Normalmente, como celebramos o San Xoán? Pois nas zonas de costa, como aquí, fanse moitas fogueiras nas praias, tamén se fan fogueiras, lumes, en lugares que non son praias, poden ser lugares de interior, sempre con moitísimo cuidado, porque nesta época xa vai bastante calor, vaya,
non é habitual que pase nada, pero sempre hai que ter cuidado con estas cousas. E a tradición di que para pasar depurada ou para ter boa sorte ou para, non sei, seguir, para ter fortuna e para depurar todas estas cousas malas que puideron pasar durante a época de inverno e demais, e para ter sorte, etc., o que tes que facer é saltar 3 veces como mínimo a fogueira. Obviamente, as fogueiras de saltar non son esas xigantescas que tedes aí, senón que se fai unha máis pequena ao lado da fogueira nai, se queredes, e tes que saltala ata 3 veces. Tamén serve esta tradición para pedir un desexo. Pides un desexo, pensas en algo que queres que se che cumpra e saltas a fogueira 3 veces. Non sei se alguén lle funcionou, pero a esperanza é algo que segue aí. E como vos dicía, como vos adiantaba, unha das comidas pois tradicionais desta época do San Xoán sempre son as sardiñas asadas con pan, esencialmente con pan de millo, pero tamén pode ser con pan de trigo. E temos, efectivamente, un dito relacionado con esta época do ano. Polo San Xoán, a sardiña molla o pan. É dicir, que é esa época do ano onde as sardiñas están, pois, en mellor temporada de ser comidas. E como vos dicía que esta tradición do San Xoán mistura o lume coa auga, debo falarvos, polo tanto, das ervas de San Xoán, que é outro dos rituales que se levan a cabo nesta época do ano. Que son as ervas de San Xoán? Pois son un conxunto de ervas que van variando segundo moitas veces, segundo a zona xeográfica onde nos atopemos dentro de Galicia, pero son un conxunto de ervas que se atopan nos montes de Galicia nesta época e que se deben poñer a remollo en auga fora da ventá ou fora da porta na noite do 23 ao 24. Deben poñerse iso a remollar toda a noite e pola mañán o que tes é que lavar a cara con esa auga que estivo na que estiveron as ervas remollándose. A auga cheira é xenial, claro, está moi fresquiña porque estivo toda a noite fora e tamén ten un sentido pois purificador, renovador e demais. Aquí dicimosvos que as ervas esencialmente son roseira, espadana, e malva, pero hai moitísimas outras. Por exemplo, na zona de aquí do sur, máis cara ao sur, que sería, imagina, de Pontevedra e Vigo, tamén se utilizan moitas veces pois anís, sabedes, esta erva o anís de que se atopa en calquera lugar montañoso. Tamén se utiliza, segundo a zona, lavanda, que é unha erva aromática potentísima tamén, e, pois, depende da zona de onde sexades, pois podedes atopar unhas ervas ou outras. Con todo, este ramiño de ervas xa se venden nas froitarías, véndense moitas veces, nas prazas e demais. E xa por última vez volvemos a esta roda dos cambios de estación e chegamos ao magosto. Precisamente sobre o magosto sería o que se celebra na segunda quincena de outubro e na primeira de novembro, xa cando o tempo pois non é o de verán, non? E a figura principal do magosto, a parte das castañas, serían os castañeiros, as persoas que asan esas castañas, non? Fixademos que os castañeiros normalmente atopámonos pois nas vilas, nas cidades e demais, como temos aquí nesta foto, pois con este carro, non? Que é un asador de castañas e podemos adquirir pois un cucurucho de castañas que, ademais de estar boas, pois serven para quentar as mans. Por se alguén viviu esta experiencia, creo que está mellor para quentar as mans que para ser comidas as castañas. Sobre o magosto, como temos moitísimo vocabulario, relacionado, deixámosvos esta imaxe nesta diapositiva que é a mesma que tedes no material descargable. Aquí non tedes marcado o vocabulario porque vos remito directamente aos materiais de apoio, ao material descargable, para que consultedes precisamente este vocabulario, porque unha das festas das que non falamos sobre o seu vocabulario e que pois tamén vos ha de servir para seguir mellorando e pois conseguindo mellor nivel de lingua galega.
E, como sempre, todas as clases teñen unha parte de lingua. Hoxe imos falar da formación do plural. En este caso, para facernos unha idea así xeral e rápida, distinguiremos distinguiremos neste cadro de aquí en tres apartados. Por un lado, temos as palabras que rematan en vogal ou en ditongo, por outro lado, temos as palabras que rematan en R e Z, e por outro lado, temos as palabras que rematan en S e en X. Neste caso, falo desta diapositiva. Cando temos palabras que rematan en vogal ou en ditongo, estou espesísima hoxe, o que temos é o que vos digo xusto na tabla do medio, que as palabras que rematan en vogal tónica ou átona ou en ditongo forman o plural engadindo S, é dicir, o máis común. Temos os exemplos que tedes na parte da dereita: mesa, mesas, custo, custos, irmá, irmás, café, cafés, lei, leis, rei, reis, bocoi, bocois. Tedes aí exemplos prototípicos destes plurales máis prototípicos, se queredes tamén. E dígovos, dentro tamén deste primeiro recadro, falando xa no medio, que os estranxeirismos, as palabras estranxeiras adquiridas doutros idiomas, acabados en vogal, forman o plural engadindo S, ou ben respectando a forma de plural da lingua de orixe. Como podemos saber isto? Pois, se non o sabemos por coñecemento práctico, podemos consultalo sempre nos recursos lexicográficos que tedes ao voso dispor. Exemplos: spray, sprays, hippie, hippies ou hippies, hippie con ES. Fixadevos que neste caso as dúas están aceptadas. Unha responde a esta regra galega, que sería engadir ese S, e outra responde pois á formación do plural da lingua de orixe, hippie con ES, hippies. Seguimos na columna da esquerda, no medio, palabras rematadas en R e Z. E aquí que vos digo que as palabras que rematan en R e Z engaden o morfema ES sobre o singular. É dicir, se temos mar, o plural será mares. Se temos calor, o plural será calores. E se temos luz, o plural será luces. Estas seguro que as coñecedes todas. Que pasa cando temos estranxeirismos? Adecúanse sempre á regra xeral. Pois mirade, palier, palieres, somier, somieres ou dólar, dólares. Con todo, se tedes dúbidas cos estranxeirismos, repito, consultadeo nos recursos lexicográficos. Neste caso, exceptúanse algúns casos de palabras pouco integradas que poden formar o plural engadindo S. Por exemplo, póster, pósteres ou pósters. Neste caso, poderían ser as dúas. Outro exemplo sería junior, juniores ou juniors. Neste caso, tamén poderían ser as dúas, aínda que pois hai unha que seguro que vos soa mellor, como me está pasando a mí. E no caso na terceira... Na columna da esquerda, na terceira fila, as palabras rematadas en S e en X, aquí tamén temos outras regras. Neste caso, as palabras agudas acabadas en S forman o plural engadindo ES. Exemplos: deus, deuses, compás, compases. Estas parecerse moito, como vedes, ás anteriores, así que non vos van supoñer absolutamente ningún problema. Que pasa no medio? Que se exceptúan as que rematan en grupo consonántico. Que é un grupo consonántico? Pois as que teñen dúas consonantes seguidas. Neste caso incluímos entre as acabadas en X que permanecen invariables. Neste caso temos luns, fax, lux e unisex. Neste caso, polo tanto, non varían. Todos os luns fago lentellas ou todos os días entran 10 fax. Imaginade, algo así. A verdade é que o exemplo foi un pouco extraño, pero non matei a ninguén. E por último, temos aí neste palabras rematadas en S que as graves e esdrúxulas acabadas en S ou en X son invariables e presentan xa que logo a mesma forma no singular e no plural. É xusto que vos estaba a dicir anteriormente. Choromicas, tedes aí que choromicas non ten cambio de número. Lápis, martes, oasis, xoves, mércores, bíceps, tórax, clímax e télex. Aí non tedes cambio en ningunha delas. Desas, nunca.
E seguimos coa seguinte táboa que nos di que acontece coas palabras rematadas en N. Que pasa cando temos palabras que rematan en N? Que simplemente engadimos un S. Fixademos que é a formación prototípica do plural en galego, engadir S ou ES. No caso das rematadas en N, engadimos S, como no exemplo de can, cans, lambón, lambóns, lacazán, lacazáns, dolmen, dolmens ou meeting, meetings. No caso das palabras que rematan en L, no caso dos monosílabos que rematan en L, engadimos o morfema ES. Fixademos que obedece, como sempre, o a engadir S ou a engadir ES. Exemplos de monosílabos: calcales, eles, golgoles, males, meles, milmiles, molmoles, non é un trabalínguas, pelpeles, rilriles, rolroles, é divertidísimo, salsales, solsoles, tales, tiles e vales. Bromas á parte, vede que neste caso o que temos é esencialmente monosílabos que rematan en L, son os máis fáciles porque engadimos, igual que nos grupos, na maioría dos grupos anteriores, engadimos ES. Que acontece nas palabras agudas de máis dunha sílaba? Que o L do singular substitúese por o morfema is. Palabras agudas de máis dunha sílaba. O L do singular substitúese por o morfema is, é dicir, as agudas que rematan en L e que teñen máis dunha sílaba, que non son monosílabos, polo tanto, substitúen ese L por is. Animal, animais, papel, papéis, fiel, fieis, cruel, cruéis, civil, civís, control, controis, azul, azuis. E dígovos aquí, ollo, as palabras acabadas en il, resólvense en is. E que acontece aquí? Pois que son cadrís, non cadrís. Esta non vos ides a topar con ela, pero por se acaso tamén está aí recollido esa excepción. Temos máis cuestións sobre as palabras rematadas en L. E dicímosvos que as palabras compostas nas que o segundo elemento é algún dos monosílabos citados máis arriba fan o plural en les. O plural de aquel e aqueles, pola mesma razón indicada, é o mesmo para el e eles. Pois imaginade tamén nos outros exemplos. Ollomoles, ollomoles, chuchamel, chuchameles, papasol, papasoles, mirasol, mirasoles ou mirabel, mirabeles. As palabras graves rematadas en L forman o plural engadindo o morfema ES, como é o caso de áxil, áxiles, difícil, difíciles, útil, útiles, túnel, túneles, cónsul, cónsules, e exceptuamos desta regra a terminación bel, que fai o plural en beis. Excepción, bel fai o plural en beis. Igual que os rematados, as agudas rematadas en L, fan o plural en is. Pois no caso de bel, como é o caso de amável, nesa fórmula tamén poderíamos facer amable, temos amáveis. E para rematar esta parte, hoxe non me faltan algunhas cousas que dicirvos. Temos as palabras rematadas noutras consoantes, en calquera das outras que non sean o S, o L ou o N, que son as que vimos aquí para estas regras de plural. As palabras rematadas noutras consonantes, pois o que fan é, na súa parte son estranxeirismos, a maioría, ou cultismos, e sempre forman o plural da forma prototípica, engadindo S. Exemplos, pois club, clubs, pub, pubs, sandwich, sandwiches, round, rounds, álbum, álbums, clip, clips, handicap, handicaps, robot, robots, test, tests. Estou eu fatal hoxe para facer plurales. Dígovos aquí se vos pareceu moita festa, pois aínda temos máis cousas das que falar, porque desto falaremos se queredes na segunda parte da sesión. Sempre as festas en Galicia están acompañadas de música. Sempre, sempre, sempre. Vede que nas tradicións que vimos hoxe sempre había unha parte, un componente musical de algún xeito, non? Ou eran a modo de recitados, ou eran a modo de cantigas, ou nalgún momento sempre aparecía algo de acompañamento. Fixadevos que a música en Galicia tamén acompañou de sempre os oficios e, polo tanto, tamén acompañou sempre a vida en xeral da xente de Galicia. Temos aquí un recurso onde podedes coñecer todas as músicas galegas e todas as actualizacións, musicais galegas. Agora, na segunda hora, pasaremos por
podemos pasar por esta páxina, pero para facer unha especie de mapa que vos vai axudar a facervos unha idea do que acontece coa música en Galicia, direivos que as agrupacións musicais en Galicia son moi diversas dende sempre. Digamos que podemos falar que dende os inicios do século XX se comezaron a facer comezáronse a xuntar as primeiras agrupacións musicais, pero este século XX non foi o inicio para nada da xuntanza de persoas para tocar instrumentos, senón que xa dende máis antigo, dende un século antes, había persoas que se xuntaban para tocar instrumentos mentras se acompañaban os oficios, como pode ser o caso da pandeireta ou como pode ser o caso das cunchas, de instrumentos máis pobres, pero tamén de outros instrumentos que hoxe seguen a ser os nosos instrumentos tradicionais, como pode ser a gaita, o tambor, o pandeiro, o bombo, etc. Dende eses ata pasar polo, non sei, acordeón, a zanfona e outros moitos instrumentos que conforman tamén a realidade musical galega dende hai moitos anos. Se nos situamos nese século XX, aí podemos comezar a falar de primeiras agrupacións musicais. Desas primeiras agrupacións onde se xuntaron pois un grupo de persoas que tocaban a gaita, con un grupo de persoas que acompañaban a percusión, con outro grupo de persoas que tocaban, non sei, outros instrumentos como poden ser instrumentos de vento madeira como o saxofón ou o clarinete, aparecen as primeiras charangas, pero podemos falar de primeiras bandas de gaitas, primeiros cuartetos e grupos de gaitas, primeiras charangas tradicionais e tamén formadas por un número máis grande de músicos e por instrumentos de diferente tipoloxía, non esencialmente instrumentos tradicionais galegos, podemos falar da aparición das bandas de música populares. Desto falaremos sobre todo na sesión vindeira. Pero en Galicia tamén temos outras agrupacións diferentes, como poden ser os coros, os orfeóns, que tamén temos agrupacións moi importantes nese sentido, ou o que seguro que máis coñecedes hoxe en día, as orquestras. As orquestras, non as orquestras clásicas, senón as orquestras de música supermicrofonada, se queredes. Todas estas agrupacións musicais tamén conforman a realidade musical, vai a redundancia, galega dos nosos días, da que falaremos tamén na segunda hora. E deixo tamén para esa segunda hora este repaso polos instrumentos musicais na tradición galega, que sei que vos pode interesar moitísimo, pero, aínda así, tedes isto tamén nos materiais descargables. E, como apuntamento ou como para ter en conta, sempre en Galicia houbo música para o lecer, para celebrar estes momentos, estas tradicións das que falamos antes, pero tamén houbo música sempre para acompañar os labores que había que realizar, ben sexa pois no campo, no mar ou nos oficios tradicionais dos que xa falamos hai un par de sesións. Polo tanto, cada unha destas músicas ten unha tipoloxía ou beben de algún xeito unhas das outras ou algunhas das outras, e o que conforman é un panorama tipolóxicamente moi rico dentro da nosa comunidade autónoma. Non sei que fixen aquí, sí. Cando falamos de tipoloxía diversa, podemos falar, neste caso, seguindo a tradición, non? Podemos falar de que temos alalás, non sei se coñecedes algún, pero podedes buscar, algún xa vos recomendei en algunha sesión anterior, pero podedes buscar directamente algún vídeo ou seguro que coñecedes algún, aproveitade tamén para dicirmo, senón nas páxinas que vos deixo por aí tedes exemplos, pero neste caso os alalás serían unha interpretación pausada e sen música, principalmente ou esencialmente, que recolle versos repetidos no final da copla. É dicir, que ten como unha especie de estribillo de poucos versos no final da copla, que se vai repetindo ao longo de toda a construción.
Por outro lado, teríamos os cantos gremiais que, neste caso, efectivamente, como seguro que estades pensando, obedecen a unha tradición de cantos dos oficios, dos gremios neste caso, e destacamos esencialmente os de arrieiro que falaban da súa vida ambulante, é dicir, os versos recollían esencialmente as aventuras e desventuras da vida ambulante dos arrieiros. Temos tamén os cantos de cego, que seguro que estes xa os coñecedes, son ou están recollidos por homes, esencialmente homes, que ou case únicamente homes, que acompañados dun violín ou dunha zanfona recitaban un canto que falaba principalmente sobre o caciquismo, injustizas, emigración, crimes, digamos que os cantos de cego sí que son bastante crus no que a súa temática se refire. Temos as regueifas, das que citei anteriormente perdón. Neste caso que temos son disputas cantadas e improvisadas, normalmente poden ter un estribillo que se repite despois de cada pois copla cantada, faise un estribillo no que a seguinte persoa que ten que regueifar aproveita eses segundos, ese estribillo para pensar como vai facer a súa regueifa. Normalmente as regueifas son cuartetos, é dicir, son cuartetas, versos unha estrofa de 4 versos, así sí, que riman nos versos pares ou impares, pero normalmente nos pares, o segundo co cuarto. E por último, temos estes cantos de traballo que serían os que xa falamos deles nalgúna sesión anterior, os que se recollen para acompañar os traballos. Poden ser os cantares de colleita, os cantares da rincada, os cantos da fiada, os cantos dos, afiadores, eses serían os gremiais, e os cantos das esfolladas tamén, e tedes aquí un longuísimo, etcétera. Ben, e como agora temos que facer unha pausa, se vos parece, imos deixar o antepretérito, que sería o apunte de lingua que nos quedaría, para esta segunda parte da clase, se vos parece, e así tamén me podedes preguntar as dúbidas que teñades en relación co que xa vimos. Así que nada, dádeme un minuto, colle un vaso de auga e vémonos agora, sí? Ata agora! Hola, mi nombre es Noelia Gerbaudo y vine en el 2019 desde Buenos Aires a hacer el máster en Gerontología Social. Decidí venir a Galicia cuando vi el programa de becas BEME. Venir a Galicia en verdad siempre fue algo que quise porque me crié con mis abuelos maternos, su casa era mi segunda casa y en ese sentido Galicia mi segundo hogar también. Las ayudas me dieron el empujón para venir a Galicia. Venir a Galicia es algo que yo había pensado en muchas ocasiones, pero por distintos motivos no me animaba a hacerlo y bueno, en ese sentido las ayudas fueron las que me llevaron a tomar la decisión. Realicé el máster en Gerontología Social y cumplió mis expectativas, la superó, digamos. Sí, me abrió muchas puertas, sobre todo en el ámbito académico, que bueno, pude comenzar un doctorado y ingresar en un grupo de investigación, que es donde estoy trabajando ahora mismo. Este máster me ha permitido especializarme en el campo de las personas mayores y en ese sentido es una oportunidad a nivel laboral. Me parece que las iniciativas para ayudar a las personas que están pensando en venir son muy buenas, sobre todo cuando te permiten crecer profesionalmente, pero además crecer personalmente. Me encanta Galicia, sí. El primer motivo y principal son las memorias que tengo de las cosas que me cuentan mis abuelos. Mi abuela incluso, bueno, todavía está en Buenos Aires y eso es fantástico porque puedo ir a los sitios que ella me va contando y es como recorrer Galicia con sus ojos, de alguna manera. Recomendaría las becas BEME, sí. La verdad es que son una oportunidad, como bueno, en mi caso fueron el empujón que me llevó a tomar la decisión de venir. Creo que para muchas personas lo sería también.
Ola de novo, que tal? Xa me ides contando que tal foi esta primeira parte. Como vos dicía, quedounos algunha cousa por ver, sobre todo pequenas cousas. Sobre todo a que máis me interesaba era esa que vos dicía do antepretérito, efectivamente, que aquí temos en pantalla xa, e interesábame especialmente porque, se vos lembrades da semana pasada, dixenvos que case xa tiñamos completados todos os tempos do indicativo. E só nos faltaba este antepretérito, que se vos lembrades desa liña que vos puxera o día pasado, atopábase pois como moi pasado. Era o pasado máis pasado, non? Non teñades medo porque sobre o antepretérito tamén tedes toda a información relacionada nos materiais descargables. Non tampouco ten ningunha dificultade, non o deixamos para o final pois por nada en especial, senón porque algún tiña que quedar para o final e pois foi o antepretérito. En este caso, o antepretérito imos seguir a mesma estrutura que vimos seguindo de sempre durante estes meses que estamos aquí, que levamos compartidos aquí, mellor dito. No caso do antepretérito, para a primeira conxugación, como sempre, imos coller o verbo andar, e o que temos é unha raíz que sería ese and, AND, e unha serie de desinencias que son as que tedes aquí en vermello. Ara, aras, ara, aramos, arades, aran. E se xuntamos pois tanto a raíz coas desinencias, o que temos é eu andara, ti andaras, ele, ela andara, nos andaramos, vos andarades, eles, elas andaran. Neste caso, fixadevos que non leva ningún acento, non nos estamos confundindo, lembradevos de non poñerlle acento a este e si poñedelle acento o que sería o futuro, porque é a mesma forma, pero sen acento, sen ser agudas as palabras. Neste caso, son graves. Que acontece na segunda conxugación? Pois collemos, como sempre, o verbo barrer e temos nas desinencias o mesmo que temos na primeira conxugación, pero cambiando esa vogal temática, ese primeiro a, cambiámolo neste caso, como se trata da segunda conxugación, cambiámolo por un e. E así danos como resultado era, eras, era, éramos, erades, eran. Se xuntamos coa raíz, o que temos é eu barrera, ti barreras, el, ela barrera, nos barreramos, vos barrerades, eles, elas barreran. Imos á terceira conxugación. Terceira conxugación. Verbo vivir, como sempre, as desinencias son as mesmas. Este é o verbo máis fácil, en realidade. Tedes as mesmas desinencias que nas dúas conxugacións anteriores e o único que cambiamos é a vogal temática. Neste caso, substituímos o a da primeira e o e da segunda por un i na terceira. E o que temos sería ira, iras, ira, iramos, irades, irán. Se o xuntamos coa súa raíz, temos vivira, viviras, vivira, viviramos, vivirades, viviran. Igual que vos dicía na primeira conxugación, lembradevos de si utilizar o acento, o til, nos futuros, porque, como vedes, non difiren do que sería o antepretérito se non lle poñemos acento, non? Os futuros. Como sempre, para que utilizamos este tempo verbal? Pois normalmente para falar de accións que coinciden co momento da enunciación, é dicir, cando viñeches, nós xa bailaramos moitísimo, neste caso, o que temos, desculpade que teño un gato explorador por aquí, hoxe, o que temos aquí neste caso sería esta persoa, bailaramos, unha primeira persoa do plural, nos xa bailaramos moitísimo e fixadevos que se utiliza neste caso porque estamos falando dunha acción que coincide co momento no que estamos enunciando algo. Cando ti viñeches, nos xa bailaramos moitísimo. Outro dos exemplos, o que expresa cortesía.
Fixadevos que nos últimos tempos verbais dos que falamos había sempre un apartado para expresar cortesía, precisamente. Neste caso tamén podemos utilizar o antepretérito para expresar cortesía. Neste caso, de novo, podedes dicir: quixera comprar 2 billetes para o concerto, por favor. Igual que falábamos a semana pasada con aquel que tiña un tinte condicional, non sei se vos acordades, neste caso a cortesía tamén, pois, non ten o mesmo efecto, pero sí que se expresa con esa distancia tamén que supón empregar técnicas de cortesía. Quixera, polo tanto, comprar 2 billetes ou quixera que abriras a ventana, por favor. Outra das utilizacións do antepretérito sería para expresar desexo. Un exemplo: quen puidera ir a todos os concertos que hai durante o verán. Neste caso, vede que se expresa o desexo a través dese puidera, porque enténdese que é unha acción que pode acontecer ou non, pero por agora pois aínda non aconteceu. E sería raro que acontecera. Pero fixadevos que neste caso hai un matiz maior de probabilidade que o que falamos a semana pasada, que iso xa era como imposibilísimo. Non sei se vos lembrades. Sobre o antepretérito non temos máis ca isto, non hai máis tera que a que arde, é soamente isto. O antepretérito, lembradevos que se pode utilizar pois ou para accións que coinciden no momento da enunciación, pasadas, obviamente, para expresar cortesía ou para expresar desexo e para absolutamente nada máis. E ademais, como tiñades aquí, o antepretérito é unha conxugación facilísima. Polo tanto, hoxe, 28 de maio de 2024, tedes completados os tempos de indicativo en lingua galega. E isto, como formaba parte da primeira parte, pois tampouco vos vou deixar sen recomendación hoxe, digo, porque como me saltou a diapositiva, xa sei que normalmente isto remata na primeira parte, pero vaya, xa estamos en confianza, así que non pasa nada, pasámoslo hoxe á segunda parte. E hoxe tiven bastantes dúbidas sobre que libro recomendarvos. A verdade, porque me esquecera de coller un libro en concreto, entón, pois así, a última hora non sabía exactamente cal recomendarvos, e teño aquí en riba da mesa 3, porque, pois, ata agora non sabía exactamente cal iba a seleccionar, pero pareceme que é o momento de que vos recomende este libro que teño aquí, que se chama Escola de Mulleres. É un libro, ademais, actualísimo, se non me equivoco, deste ano pasado, 2023, é un libro efectivamente, é un libro do ano 2023. É un libro obra desculpade o marcapáxinas, é un libro, unha obra de Inma López Silva, e está recollido na editorial Galaxia. Lembradevos que tamén falamos sobre o traballo das editoras aquí. Galaxia é unha das máis importantes dentro do panorama galego, e neste caso o que temos é unha historia pois bastante realista, non? É a historia dunha protagonista que fuxe, como di a sinopse, é a historia dunha fuxida onde a protagonista fuxe da dor, da perda, da realidade incerta, dunha gaiola de ouro que os homes queren construir para pechala e admirala, da opresiva camisa da forza das convencións sociais e un longo etcétera. A min, en concreto, regaláronma porque, supoño, chegou ás miñas mans en forma de agasallo, e regaláronma porque a protagonista comparte profesión comigo, é profesora de universidade, entón como que me sinto tamén moi identificada con moitas das cousas que se contan nela. Pero a pesar de ser unha novela moi realista, repito, non ten nada de ciencia ficción nin fantasía, sitúase na cidade de Santiago de Compostela da actualidade, así que podedes situarvos perfectamente nos
nos espazos nos que se move a protagonista e, ademais, ten un fío condutor interesantísimo que seguro que vos engancha de principio a fin. Por se non tomastedes nota, Escola de Mulleres, de Inma López Silva, podedes atopar en calquera librería, ou mellor mesmo a podedes atopar nas vosas bibliotecas dos centros galegos, é unha obra da Editorial Galaxia. Como tamén falamos sobre editoriais, lembradevos tamén que tedes a opción de buscar dentro dos recursos de internet das propias editoras. No caso da Editorial Galaxia, podedes entrar na súa páxina web e ver o catálogo de títulos que teñen o voso dispor, e así pois tamén podedes, non sei, aínda que non sexa unha recomendación miña, pois tamén podedes acceder a unha que vos pareza relevante, interesante e demais. Ben, como eu xa falei abondo, hoxe imos ver que comentarios temos por aquí, ou se temos algún comentario por aquí. Hola Teresa, dinos Teresa, na provincia La Rioja, Argentina, celébrase la Chaya, o antigo entroido que consegue reunir a multitudes que se achegan en busca de música, fariña e albahaca no mes de febreiro. Fíxate, pois moitas grazas Teresa polo teu comentario, fíxate que ao final sí que se comparten moitísimas das tradicións a hora de celebrar, non? Porque hai como uns universais, non? Que sería o entroido con reunir multitudes, con música, fariña, a albahaca, aquí sorpréndenos, pero porque non é algo super típico na nosa contorna, pero aínda así hai moito coñecemento compartido aí arredor desa celebración. Pois pareceme moi interesante. De feito, vou tomar nota para quedarme con isto, porque, claro, como isto, bueno, tamén queda nos vídeos. Lembradevos que temos os vídeos gravados, se queredes volver sobre algunha das cousas das que falamos. Algunha cousa máis? Lucinda, hola Lucinda. Cando nena, en terra de Celanova percorríamos os povos con cabeiras feitas con cabazo, cunha candea dentro e tirábamoslle borralla naqueles que non se xuntaban ao noso camiño e cantando coplas con moita picardía. Pois fíxate, Lucinda, tamén tradición de Celanova, de recorrer o pobo con cabeiras feitas con cabazo, e tiñades, claro, unha candea dentro iluminadas, non? Como hoxe facemos coas cabazas no Samaín tamén. Entendo, vaya. E tamén volvemos ter universais ou coñecementos compartidos, neste caso sería a borralla, que tamén é moi típica, tamén a fariña, o obxectivo é o de sempre, non? Unir a canta máis xente mellor a celebración. Neste caso, se non se xuntaban, pois esta morea de xente o que facía era pois tirarlle borralla neste caso. Maravilloso tamén. Non sei se temos calquera cousa máis por aquí. Sí, agora vexo. Teresa, dinos, en Argentina a festa de San Xoán é celebrada como en Galiza, mais si nos centros galegos, no hemisferio sur e inverno, claro. Temos a costume de lavar a cara, facer o lume e a queimada cos rosquillas e orellas. Fíxate que, claro, estos son como dúas tradicións nunha, non? Efectivamente, ademais, tes moita razón no que dis, Teresa, porque, claro, aquí a nós sí que nos cae no verán, ou o que celebramos é o comezo do verán, e a vos non vos se o celebrades na mesma data que en Galicia, claro, aí no hemisferio sur é inverno, polo tanto, pois fixadevos, a nós probablemente aquí o 24 de xuño, o 23 de xuño e 24 non nos apetece comer rosquillas e orellas, pero sempre está pois tomar esa data para misturar con esas outras tradicións
que para aquí, para nós, son máis do entroido, digamos. Ben, temos algunha cousa máis? Seguramente sí, pero vaya, como... Ah, sí, aquí temos. No meu centro galego levamos anos festexando a noite de San Xoán, facemos a fogueira na rúa saltando 3 veces e tamén nos lavar a cara. Pois alégrome moitísimo de que as tradicións aquí trascenderan ata outro lado do océano, porque ao final esa é a esencia, non? De compartir unha cultura, compartir tamén as representacións culturais que temos. Así que alegra moitísimo que tanto Teresa como Lucinda digan que teñen estas tradicións incorporadas aínda que, claro, non ao mellor, pois non sei, como fai frío, que aí algún día o vivides en Galicia vai ser diferente, pois tamén unha forma de seguir conectadas, non? Co que sería a cultura e a terra galega. Temos máis cousas pendentes? Se non, sigo falando, que sabedes que teño aínda moitas cousas que... Vale, Vivi Suárez Fernández. Agora sí, Teresa, dille a Teresa. Hai uns 50 anos as festas de San Xoán celebrábanse nas rúas coa celebración, non, de fogatas e o son das gaitas da xente que se reunía e bailaba. Debe ser unha adaptación dos inmigrantes do meu barrio en Avellaneda, saúdos. Pois fíxate, Vivi, que podería ser, porque claro, ao final sabedes que a emigración galega en masa a Arxentina no século XX, da que xa falamos aquí nalgúnha ocasión, en da que seguro que vos sabedes moitísimo máis que a min, pois tamén supuxo moitas cousas como a transmisión da cultura, de tradicións culturais, non? Que os galegos e as galegas que estaban nese momento na Arxentina, pois pasaban a celebrar ali. Fixadevos que a Arxentina e os países receptores de emigrantes galegos e galegas sempre serviron como, pois como lugar seguro nesas épocas tan complicadas, tanto para manter a lingua como para manter a cultura galegas. E por iso tamén teñen un papel tan importantísimo aínda hoxe en día no que a sociedade galega se refire. Fixadevos que moitas veces a Arxentina, por dicir algún lugar, por dicir un lugar concreto, perdón, era o único sitio onde se podía pois atopar unha publicación en galego ou onde se podía conservar unha publicación en galego e que se levaran tamén esas tradicións pois do San Xoán ou de tocar a gaita mentres as fogueiras ardían e demais, pois tamén era pois tamén son boas noticias, non só para a difusión da cultura, senón para o que supuxo na conservación, en moitos casos, destas tradicións. Pareceme maravilloso, por certo. Nosa próxima, dinos Graciela, hola Graciela, a nosa próxima festa de San Xoán en Rosario será o 29 de xuño. Fíxate en como escribe xuño, Graciela, que escribimos X-U-Ñ-O, pero pareceme fantástico porque tanto ten que sexa o 29 como que sexa o 24, non? É dicir, danos un pouco igual que sexa na data que sexa. Fixadevos que as dúas coinciden, ademais,
fixadevos que as dúas coinciden, perdón, no mes de xuño, que é ademais onde podemos facer onde celebramos sempre a entrada do verán, así que, pois, dá igual que sexa o 29 que sexa o 23, tanto ten. Ben, algunha cousa máis? Vale, pois, entón, como non temos moitas cousas, como non temos moitas máis cousas por aquí, non estades nada animados nin animadas hoxe, como non temos moitas cousas máis por aquí, podo seguir eu falándovos destas outras cuestións que vos dixen que deixábamos para esta segunda hora, como eran as cuestións relacionadas coa música, das que introducimos algo nesa primeira hora que acabamos de rematar. Por que lle damos importancia hoxe especialmente a información sobre a música? Pois precisamente porque a vindeira semana teremos máis información e ademais con sorpresas sobre o que supón a música popular en Galicia e sobre como esta música tamén configura de algún xeito, sobre como estas agrupacións musicais configuran de algún xeito o que ven sendo a cultura e a lingua e a difusión da cultura galega, non só en Galicia, senón tamén en todo o mundo, se queredes. E dicíavos que, volvendo a... non sei se podo volver á presentación, pero lembrando así, non me fai falta nin sequera volver á presentación, a verdade, non sei por que o preguntei. Volvendo ao que vos dicía na presentación, perdón, dicíavos que de sempre as agrupacións musicais en Galicia foron moi importantes para configurar o que despois sería o panorama musical galego. En concreto, neste caso, dicíavos que había unha das webs a que vos remito directamente para que o busquedes, bueno, para que a consultedes, vos directamente, digo vos que pasedes por ela, que se chama Mega Música en Galicia, e aí o que tedes é imaginadevos, unha páxina web onde podedes consultar todas as novidades relacionadas con música galega no día de hoxe. Dende música tradicional ata, pois, música máis actual e demais. E sobre música galega, podedes aproveitar para contarme que coñecedes, ou se coñecedes algunha cousa, ou cales son, non sei, as cancións ou os grupos de música galega que vos acompañan a vos no día a día, e direivos que seguro hai algunhas das novidades que tedes aí nesa páxina Mega Música en Galicia que seguro que coñecedes, pero hai outras que seguro que non. E facendo así un percorrido rapidamente, mentras ides contándome cousas polo chat, facendo así un percorrido rapidamente sobre a evolución das músicas en Galicia, direivos que, igual que antes na primeira hora me remontaba ao século XX para falar destas primeiras agrupacións musicais, direivos que no ano 2024 temos xa, afortunadamente, pois unha música galega bastante, unhas correntes musicais, mellor dito, galegas, bastante fortes, que ademais recollen prácticamente todos os xéneros musicais, ata a fusión tradicional galega con outros xéneros de actualidade. Seguro que a quen máis coñecedes últimamente polo éxito que están a ter serían as Tanxugueiras, que son un grupo de mulleres que sempre saen como referentes neste alumnado de Galicia Aberta, non? As Tanxugueiras, digamos que claro que son un excelente referente de música galega, o que podedes acceder en diferentes plataformas digitais, pero tedes outras moitas opcións que podedes consultar nesa páxina que vos deixamos aí.
Neste caso, eu falaba agora en concreto de música cantada, como pode ser o caso das tanxugueiras, ou se seguimos falando de mulleres, como pode ser o caso de SES, ou de Guadi Galego, ou de, non sei, calquera outra que se vos ocorra por aí. Pero podemos, eso falando da actualidade, pero podemos pasar por outras máis antigas, que seguro que tamén coñecedes, e que estaban tamén aí nesa páxina de Mega, de música en Galicia, outras máis antigas como poden ser Ana Quiro, que sei que é un referente para vos aí tamén na Galicia Aberta, como poden ser, non sei, Pili Pampín ou calquera das chamadas divas da canción galega e da copla galega que tamén tivemos aquí ao longo do século XX. E agora que falei destas divas da canción galega e que tamén está moi de moda Ortiga por unha canción que acaban de sacar estes días, que tamén tedes aí recollida nesta páxina da que vos falo, hai unha fusión curiosísima que se non coñecedes invito vos a que a consultedes, que foi a de Pili Pampín con Ortiga, un grupo que nada ten que ver, non sei se coñeces a Ortiga, pero non ten absolutamente nada que ver con Pili Pampín e fixeron aí unha fusión que bueno, está aí para que vexades, para que lle botedes un ollo. Pensei que tiña algo aí sen ler, pero é que me estaba vendo un pouco... sí. A miña bisaboa, dino Sara, a miña bisaboa era galega, escribiu algúns libros as festas das bruxas. Non sei, Sara, igual non te entendín ben, pero non sei se me queres dicir que escribiu libros sobre as festas das bruxas ou, bueno, podes explicárnolo, e así non digo tonterías. Que che parece? Vaya, dicía, mentras Sara nos contesta, sigo falando. Dicía que precisamente nestas recomendacións musicais tedes dende estas recomendacións cantadas non só do século XXI, ano 2024, senón que tamén tedes outras opcións de hai moitos anos. E tamén tedes non só música cantada, senón que tamén tedes recollida información sobre música tradicional, como pode ser unha noticia que saía antes sobre a presentación dun disco de Son de Seu, podedes ver, non sei, o lanzamento tamén dun disco do gaiteiro Dani Bellón, un gaiteiro que fai música, que toca a gaita actualmente de xeito profesionalísimo, nun nivel avanzadísimo. Tamén podedes ver esa evolución, non? Deses primeiros grupos de gaitas e gaiteiros dos que falamos xa na hora anterior, e podedes ver o panorama gaiteiril actual tamén onde se move. En referente sobre música tradicional, tamén tedes aí nesa páxina que vos digo, vídeos sobre Cristina Pato, por exemplo. Tedes tamén a Mercedes Peón. Mercedes Peón tamén un dos referentes máis grandes que temos en Galicia, que ao mellor aquí non é unha cara moi visible, pero sí que está detrás de moita produción musical boísima galega e que, vaya, unha referente xigante. E pasando sobre estas diversas tipoloxías de música, dicíamos que chegábamos ás agrupacións musicais. No caso das agrupacións musicais tradicionais, direivos, como vos empezaba a comentar no principio, que igual que todas as cuestións das que falamos aquí neste curso, sufriu unha evolución histórica ao longo dos anos. Igual que vos dicía na hora anterior, esas primeiras xuntanzas de instrumentos tradicionais, pois o que comprendían era normalmente unha gaita, un tamboril, un tambor e un bombo. E hoxe en día, xa desa primeira formación inicial, pois pasamos a ter grupos moito máis numerosos, como poden ser as bandas de gaitas, como poden ser os grupos de gaitas, nos que mínimo hai dúas gaitas, e polo tanto, ese é un gato, non unha gaita, e polo tanto,
E, polo tanto, a tipoloxía destes grupos e tamén das músicas que tocan, pois van diferindo. Que supuxo isto? Non só supuxo e supón a renovación das formacións, senón tamén a renovación das persoas que se dedican a facer e a arreglar pezas para estes grupos. Polo tanto, a música, o mundo musical, non só está formado ou non só debemos falar dentro del das persoas que interpretan, senón tamén das persoas que fan música. E no caso de Galicia, no caso galego, en este caso da música tradicional, da que estamos falando neste momento, tamén temos que destacar o importantísimo labor de compositores e de compositoras que se dedicaron non só a facer e a recoller pezas para instrumentacións tradicionais, para conxuntos tradicionais, senón tamén o labor de arreglistas, do que falaremos tamén bastante na vindeira sesión. E fixademos que, como sempre, arredor dunha única cuestión vanse artellando outros moitos micromundos ou mundos relacionados que ao final o que fan é nutrir a unha das cuestións principais tamén da cultura do noso país, que é a música. Neste caso, estábamos falando agora de agrupacións tradicionais, pero tamén teríamos que falar de outras agrupacións que tamén aparecen no século XX, que tamén tamén nacen, mellor que nacer, que tamén nacen no século XX, que serían as bandas de música populares, moi diferentes das bandas de gaitas, das que estábamos falando, ou das que seguro que coñecedes moitísimo, pero para isto empregaremos a sesión que ven. Hai algún comentario por aquí, así que vou vos dar paso, que se non falo eu toda a hora. E di María Jesús Rodríguez: boa tarde, outro día máis chego tarde, pois no noso lar gallego tocaba recoller todo despois dunha finde completa de actividades das nosas letras galegas. Venres de poesía, sábado conferencia, concerto de María do Ceo, domingo intercambio coa visita do Centro Gallego de Vitoria. Xa vedes que a cultura en Pamplona faise ver e oír. Pois fíxate, María, que maravilla que nos digas todo isto, porque non te preocupes por chegar tarde, xa sabes, aproveito para lembralo por aquí, que tedes o voso dispor todos os vídeos de todas as sesións. Estamos na sesión 20, así que tedes 19 sesións anteriores que podedes consultar, e ademais, pois iso, que non pasa nada porque chegues tarde, porque podes comunicarte agora o que necesites. Alégrome moitísimo de que celebrarades, aínda estiverades agora celebrando as letras, e que ademais tiverades todas estas iniciativas de intercambio de centros gallegos por aí. E non sei se pode volver a aparecer o comentario por aquí, porque... Grazas. Fíxate que ti tamén nos falas de celebracións con música, igual que vos dicía na primeira parte da sesión de hoxe. Sempre as celebracións, ou case sempre, están relacionadas ou están... están en conxunción con música. Neste caso tiñas aí unha representante, non? María do Ceo, que seguro que vos cantou cousas pois ben bonitas. E quería dicir algo relacionado sobre o que escribes. Vale, fíxate que atendede en concreto a esta cuestión que aquí na segunda liña María Jesús dinos despois de un finde. En galego diríamos unha finde. A ver, finde é un coloquialismo, non é unha forma de recortar, é un diminutivo de fin de semana. Fin de semana. E normalmente non, en galego a fin de semana é feminino, así que sería a finde. Pero isto como dato así aleatorio, porque en realidade pois finde xa é unha non me sai a palabra, xa é un xeito de acurtar unha palabra
que pois tampouco íamos escribir dunha forma formal, non, en ningún lado. E alégrome moitísimo de que a cultura en Pamplona e en moitos outros sitios ao redor do mundo se faga ver e oír. Maravilloso, María. Que máis temos por aquí? Sara. Vale. Era o que respondesme o que che preguntaba antes, verdade? E di, si pasou na miña boa e contábanos sobre como festexar o Día das Bruxas. Vale, agora sí. Miña boa facía unha mistura da festividade das bruxas galaicas e o Día de Mortos tradicional de México. Saludos dende México. Saludos de aí. Saludos dende aquí para aí. É que me fixo moita ilusión. Fíxate que esa fusión xa nos podes contarnos ti, pero pode resultar maravillosa, porque entre as nosas tradicións relacionadas coas meigas, non? Non só as nosas aquí en Galicia, senón que xa sabedes, como vos dicía outro día, falando de tradicións, de costumes, de mitos e demais, sabedes que pois as tradicións, os mitos, os costumes e demais son igual que as linguas un continuum, entonces, ou un continuo, mellor dito. Entón, pois, esas tradicións podémolas compartir no que en todo o noroeste peninsular, por exemplo, ou en varios puntos de todo o noroeste peninsular, entón como que se vanse nutrindo uns lugares e dos outros. E se me dis que, ademais, estas tradicións se misturan co que ven sendo o Día de Mortos, el Día de Muertos de México, pareceme fantástico. Se queres podes nos contar tamén en que consiste. Pareceme apaixoante. Que cousas temos máis? Francisco, dinos, eu gusto de escoitar o grupo Treixadura e Carlos Núñez, Susana Seivane. Da Navidad gústame as tradicións dos cantos de reis que iban polas casas tocando e cantando. Fíxate que Francisco, gústame moito este nome, ademais. Fíxate que Francisco ten un máster no que ven sendo música tradicional galega, porque igual que eu vos remitía a esa páxina que vos deixaba por aí, da que falaremos tamén o próximo día, Francisco xa nos dá tamén algunhas recomendacións, como o grupo Treixadura, que neste caso, para quen non o coñeza, trátase dun orfeón, é dicir, formado por voces masculinas e por un conxunto de músicos e instrumentos tradicionais que serían gaitas, acordeón, tambor, pandeiro e bombo. Así creo que non me esquezo de nada. Así que para quen non coñeza, que pase por algunha plataforma digital a buscar calquera canción do grupo Treixadura. Por outra banda, Carlos Núñez, eu penso que Carlos Núñez o coñecedes todo o mundo que estades aquí, que ten unhas xiras importantísimas, ademais, pola Galicia Aberta en xeral. Carlos Núñez é un dos gaiteiros pois máis coñecidos dentro e fora da comunidade autónoma galega. Susana Seivane tamén é unha das gaiteiras moi coñecidas, e aquí, e ademais, seguro que sabedes que Susana Seivane é unha das filla, creo, é a filla dun dos obradores, dos principais creadores de gaitas galegas aquí en Galicia, que sería o Obradoiro Seivane. E dinos tamén Francisco que do Nadal, fíxate Francisco, neste caso facemos tamén unha contracción. Neste caso teríamos que poñer de máis o, de preposición máis artigo o, dicir do Nadal, gústanme as tradicións dos cantos de reis que iban polas casas tocando e cantando. E fíxate que, efectivamente, Francisco, tal e como falamos nalgúnha sesión anterior, efectivamente, os cantos de reis tamén son unha tradición galega que en moitos lugares de Galicia aínda se segue a conservar,
que consiste pois en cantar panxoliñas ou pezas de temática, neste caso, dunha temática axeitada para esa época do ano, e, pois iso, iban polas casas tocando e cantando nesas datas sinaladas. Maravilloso tamén, Francisco, moitas grazas pola túa chega. Esta gustoume. Vale, María Jesús Rodríguez dinos: os grupos da xuntanza fomos a asociación, entendo, os fillos de Breogán, do Lar Gallego de Pamplona e Arte Galega do Centro Gallego de Vitoria. Pois fíxate que iso é unha riqueza, que teñades estes... A min isto é algo que me fascina moitísimo, que teñades que existan estes grupos de... Neste caso, pois, de gaita, non? Grupos tradicionais galegos, se queredes. Que existan estes grupos tradicionais arredor da península ou máis alá na Argentina, por exemplo, que tamén nos contades tedes que hai algúns en outros moitos lugares, pois é algo maravilloso. É algo moi difícil tamén ás veces de tal magnitude que ás veces é difícil de comprender, non? Ata onde chega a difusión e o desfrute tamén da cultura galegas. Que máis temos por aquí? Ou ao mellor non temos nada máis? Vale, por agora non temos nada máis, así que nada, xa nos quedan escasos 9 minutos para ir pechando. Non sei se vos dixen antes, creo que sí que vos lo dixen, que no material descargable, para a sesión de hoxe, a sesión 20, material descargable da lección 19, lembradevos disto, tedes unha páxina de vocabulario. A páxina de vocabulario non está relacionada con todas as festas das que falamos hoxe, pero sí que está relacionada con unha especialmente, como agosto, porque é da que máis vocabulario específico temos. No resto, non temos vocabulario, imaginadevos, do entroido, porque para consultar esas cuestións sobre o entroido en Galicia tedes esa páxina da que vos falei antes, que tedes pendurada aí, que é unha páxina, antes dixenvos, do centro vaya, non sei que vos dixen, pero é a páxina de turismo.gal en colaboración coa Xunta de Galicia. E aí tedes toda a información relativa ao entroido en Galicia. No caso das outras tradicións das que falamos hoxe, sobre, non sei, festas de San Xoán ou sobre outras... Perfecto, aquí temos a páxina da que vos falaba. No caso destas outras tradicións non hai vocabulario, non sei, explícito, non? Sobre isto. Sobre o de entroido podedes consultalo aquí, tamén podedes facer as preguntas que queirades a través do chat, e sobre o magosto tedelo aí pendurado no material descargable. Con todo, lembradevos sempre que, aínda que non sei, que o mellor alguén se lle esqueceu, tedes uns recursos maravillosos para aprender vocabulario, que serían as ferramentas lexicográficas, todas as ferramentas de dicionarios das que xa falamos aquí en sesións anteriores. Se tedes, polo que sexa, algún olvido das ferramentas das que falamos, podedes consultalo nos materiais descargables na última sección de todas, que é a dos enlaces de interese. Aí sempre tedes os enlaces a páxinas ou que eu abro aquí, ou que as que eu vos remito dende aquí, ou o que sexa. Pero, neste caso, lembrovos a importancia de descargar esas notas de vocabulario, porque se as xuntades, como vos dicía en algunha sesión anterior, con todos os materiais que imos acumulando de sesións anteriores, pois ides facendo un compendio curioso e bastante grande neste caso, de lingua galega. Dinme que temos algunha cousa no chat, contádeme por aquí. Lucinda, tiven a sorte co meu grupo de gaitas de tocar no teatro con Carlos Núñez. Carai, Lucinda, pero contanos máis sobre isto. Así que, claro, non vos preguntei
Non vos preguntei, pero moita xente de aquí toca algún instrumento tradicional galego? Podedes, non puidestes. Podedes aproveitar para dicirmo polo chat. Porque sempre que se fan, bueno, sempre que se achega este tipo de coñecementos, sempre sai alguén pois que fai, non sei, que toca pandeireta ou que fai algún labor típico tradicional galego, como era o caso do encaixe de bolillos, que alguén me comentara algún día que tiñan cursos e que facían encaixe. E hoxe non vos preguntei se alguén toca algún instrumento tradicional galego. Non sei se contestou alguén xa ou non, ou esperamos ou o que sexa. Pero alégrome moitísimo no teu caso, Lucinda, de que tiveras a oportunidade de facer iso. Estaba dicindo algo que non lembro moi ben o que era, pero igual, non sei, seguramente non era moi interesante ou non era moi relevante, por iso esquecín. Pero, sí, xa sei o que era. Dicíavos que todas estas nocións sobre vocabulario das que vos estaba falando, que vos dicía, aproveitade e recolledeo todo, descargade o demais. O que vos recomendo ademais é que o pasedes, non sei, o que o imprimades ou que o pasedes de algún xeito que fagades un compendio do vocabulario, porque de cara a acreditar calquera tipo de nivel en lingua galega, do que xa falamos en sesións anteriores, o máis importante moitas veces para ter recursos a hora de desenvolvervos falando ou escribindo ou demais, unha das cousas máis importantes sempre é o vocabulario, e ás veces pois non temos, esquecemos que temos aí moitos máis recursos dos que ás veces parece que temos. Dime que xa temos algo polo chat, así que contádeme por aquí. Vale, nos os fillos de Breogán, dende Pamplona, viaxamos a Logroño a tocar con Carlos Núñez. Eu toco as cunchas, entendo, e algo de pandeireta. Pois fíxate tamén, María Jesús, que, claro, a que nos falaba tamén era Lucinda. Así que mínimo hai 2 persoas que tocan aquí instrumentos tradicionais galegos. Ademais, ti tocas, María Jesús, nos fillos de Breogán, non? Pois vou aproveitar despois para, seguro que tedes algún vídeo por aí, e así podemos tamén velo nos por aquí. E viaxastedes a Logroño para tocar con Carlos Núñez. Pois dicía que precisamente isto de tocar as cunchas creo que, non sei se o falamos aquí algunha vez, pero un destes instrumentos tradicionais que están concebidos como instrumentos pobres, non? Como que se fan con materiais técnicamente de refugallo, que non van ser utilizados para absolutamente nada máis, e que de súpeto, pois, a sorpresa, podemos facer un instrumento que acompaña a determinadas cousas. E fixadevos que igual que falábamos durante estas 2 horas da sesión de hoxe, igual que falábamos de que a tipoloxía, non, da música tradicional foi cambiando, tamén foron cambiando quen e como se tocaban estes instrumentos tradicionais, porque non comentei antes que principalmente os instrumentos tales como a pandeireta ou as cunchas eran normalmente instrumentos que se lle daban ás mulleres, pois porque non necesitaban dunha gran aprendizaxe, non? Pois chica, a evolución sociolóxica das sociedades, non? Como non necesitaban dunha gran aprendizaxe, non necesitaban de aprendizaxe regrada, digamos, como si que pode necesitar un tambor ou unha gaita, pois eran esencialmente os instrumentos que se daban ás mulleres. E fixadevos que se cambiou esta forma de concebirse estes instrumentos tradicionais e de acompañamento e demais, que hoxe en día se vedes a alguén tocando, non sei, as cunchas, vedes que hai moitos xeitos tamén de tocar, non? Dende un acompañamento máis simple ou máis sinxelo ata verdadeiras
verdadeiros ritmos moito máis elaborados e demais. Así que estou segura que, María Jesús, eres unha experta nestes instrumentos e seguro que desfrutaches moitísimo desa xira ou desa actuación con Carlos Núñez. E dinos, Lucinda, eu toco a gaita, o tambor, pandeireta e un grupo de cantareiras e a maneira de estar preto da miña terriña. É que case nada, non, Lucinda? Tocas a gaita, o tambor, a pandeireta e ademais non sei se cantas ti tamén no grupo de cantareiras ou tocas todos estes instrumentos dentro do grupo e chamase o grupo Leira do Son, maravilloso. Quedades fichadas, porque así tamén nos podemos botar un ollo dende aquí. Fíxate que a figura fixadevos que a figura de Lucinda é unha figura polifacética, non? Pero tamén é unha figura das que se atopa moitas veces precisamente no mundo musical tradicional galego, non? Que alguén que aprende primeiro a tocar pois o tambor e despois pasa a tocar a gaita, ou alguén que aprende a tocar a gaita e despois pois quere tamén tocar o tambor. Por qué? Porque nas reunións, nas foliadas, nos seráns e demais, pois así podías ir rulando, non, de instrumento e facendo unha cousa ou outra segundo o instrumento que quedara libre nese momento. Podías participar moito máis activamente dese momento. Non sei se temos algún comentario máis para pechar. Hoxe dame a sensación de que falei moitísimo, Vale, dinme que non temos nada para pechar, así que, se vos parece, ímolo deixar aquí. Grazas unha tarde máis por acompañarme. Lembradevos que a semana que ven volvémonos ver na mesma hora. A semana que ven, ademais, teremos sorpresas para vos e seguiremos falando de cuestións como esta da música, das agrupacións musicais en Galicia e do que supoñen para a nosa cultura galegas. Sen máis, que teñades unha moi boa tarde e que desfrutedes do que queda de semana e vémonos o próximo día. Un saudiño, chao, chao! Es galego ou descendente de galegos? Pois teño algo que contarche. Coas bolsas BEME podes estudar un máster en universidades galegas con todos os gastos pagados. Matrícula, apartamento, comida, todo. Ademais, terás un acompañamento persoal para axudarche no que precises para vivir en Galicia. Eso sí, para conseguir a bolsa debes ter menos de 40 anos e residir no exterior. Fai a túa solicitude antes do 30 de abril e poderás recibir ata 12.500 euros para vivir unha experiencia inesquecible mentras construes o teu futuro.